O Unión comezará a temporada con cambios na plantilla. Luís continúa á fronte do equipo nunha nova aventura na primeira futbol na que se medirán a novos equipos para soñar co ascenso. O verán deixou numerosos cambios no Unión de Asados, que xa ten perfilada a súa plantilla para disputar un ano máis a primeira futbol. Haberá caras novas entre as filas vermellas, que un ano máis estarán dirixidas por Luís González, que contará con Martín López ao seu carón. Lois Olveira defenderá unha temporada máis a portería do Asados, ao igual que Alasán Endolle. Óscar Galván tamén continuará na disciplina vermella, sendo ademais un dos capitáns do equipo. A defensa estará formada por Pablo Novo, Anxo García, Sami Matar e Alex Conde, que renovaron o seu compromiso co club. No centro do campo non faltará o control de Marcos Condado, Xavier Collazo, Manuel Quintáns, Mauro Castaño, Dani Pose, Borxa Garrido e Pablo Reboiras, ademais de Cristian Vicente, o gran capitán. Mentres que Ismael Cerqueira seguirá sendo a referencia no ataque rianxeiro, do que tamén formarán parte Javier Pouso e Sergio Nieto. Entre as baixas destacan a de Víctor Lorenzo, Eloi Fungueiriño, Néstor Rodríguez, Lulo e Iván Alonso, polo que tamén se produciron fichaxes. Jorge Torrado chega para reforzar a defensa vermella, Manuel Reis súmase ao proxecto de unión para a sala de máquinas, ao igual que Iker Martínez. Os vermellos ultiman a súa preparación para esta temporada 2024-2025 que comeza esta fin de semana. Nesta ocasión, o Unión estrease no grupo 5, onde se medirá novos rivais do sur de Galicia cun soño, loitar polo ascenso a preferente.